Nesta época aconsellámoslles que se acheguen ao norleste de Portugal para gozar da multiaventura. Diríxanse cara a Boticas e ali atoparán un orixinal e completo parque de ocio e de deporte que comeza a súa andaina nesta primavera. Equilibrios no aire, balas de pintura, desafío á vertixe. Todo sen molestar ningún esquío. Un proxecto divertido, pero sostible. A Botica do Lecer, isto é o que nos propón Itineris, unha empresa compostelá que con só 6 anos de vida xa proxectou o seu concepto do ocio máis aló das nosas fronteiras. Onde? Aquí, en Boticas. Un condado do norleste de Portugal ancorado na Serra do Barroso, a uns 40 km de Verín. Para que comprendan o proxecto de Itineris é imprescindible que coñezan Boticas. Así que sexan benvidos. Boticas é un municipio portugués de case 2000 habitantes. Aquí as vacas apelidanse Barrosá e o porco é tan importante como en Galicia. Tamén se bebe albariño, pero o portugués e, por suposto, o viño dos mortos. Unha bebida que debe este nome a un episodio de 1809. Os habitantes de Boticas soterraron o seu viño para impedir que caese en mans dos invasores franceses. Aínda hoxe o siguen soterrando para que madure. O que non bebe viño bebe auga de Carballellos, unha marca comercial que debe o seu nome a este castro. Un achádego que seguro que lle soa é que a paisaxe de Boticas é moi parecida á nosa, o seu pasado tamén. O que para nós é Castrexo, para eles é Lusitán. O seu heroe é este guerreiro galaico portugués. Esta é unha réplica, o auténtico está en Lisboa, pero antes descansou en Boticas desde a Segunda Idade de Ferro. É unha das pezas máis antigas e valiosas de Portugal. Aínda que é un concello pequeno, está dotado dunha ampla oferta de servizos. Un pabillón multiusos que tanto acolle o equipo local de fútbol sala como reunións, conferencias ou grandes comidas. Un centro de educación vial permanente, piscina municipal, campo de fútbol, camping. Nos últimos anos Boticas foise organizando co obxectivo de converterse nun atractivo destino turístico. Teno todo, soamente precisa xente. E esa é a misión de Itineris, conseguir que 100.000 persoas ao ano pasen por aquí, pero non de calquera forma. Que o fagan descubrindo o patrimonio que pisan, gozando ao máximo o que Boticas pode ofrecerlles e, por suposto, divertíndose. A clave é este parque, ubicado no alto da Besada, no que o ocio é para todos os públicos e respetuoso co medio. Un ejemplo de adaptación podrían ser simplemente estas torres, en las que pueden venir desde niños pequeños hasta mayores, hasta gente mucho más mayor que los otros mayores, hasta personas con minusvalías, efectivamente, y que puede venir pues desde un atleta totalmente profesional que pasará por aquí como un gato, pues hasta una persona que esté menos acostumbrada a hacer ejercicio, que tenga una vida sedentaria habitualmente. A Botica do Lecer es, como te digo, un proyecto de dinamización turística más amplio que el propio parque en sí mismo. El parque es la piedra angular que viene a estructurar una serie de recursos y de posibilidades que existían en toda la comarca, como este embalse, el embalse de los Pisois. A Botica do Lecer descubre nos Boticas en cada actividade. El parque es un gran recurso en la medida en que nos va a permitir vivenciar precisamente el medio natural y el medio patrimonial. Este parque va a tener un rocódromo muy chulo del guerrero galaico. Tener eso en forma de rocódromo, que la gente se pueda subir, que lo pueda abrazar, que lo pueda incluso pisotear, nosotros entendemos que siempre va a contribuir, por un lado, a tenerle cariño y a respeto y valorar y acercarse y conocer realmente esa figura que efectivamente también se puede estudiar y conocer su datación y su composición y qué significaba. A comunidade de Boticas vai sentir e está a sentir este projeto da Botica do Lazer como sua.
o proxecto máis importante do Concello, así o define o alcalde de Boticas, Fernando Campos, quen está seguro de que a relación entre Itineris e o seu municipio está condenada ao éxito. A Botica Abollecer dará traballo a unha media de 60 persoas, 250 en temporada alta. Monitores galegos, portugueses e de calquera parte do mundo velarán pola nosa seguridade e empeñaránse en que nos divirtamos. O soño de Juan Carlos e do seu equipo xa está en marcha e nós non nos resistimos a experimentalo.